Básicamente estamos para contarvos hoxe e denunciar unha situación que denunciamos para uns días en nota de prensa que se estaba dando en explotacións lácteas nesta vez nunha zona máis concreta que era a montaña de Lugo, onde había problemas con explotacións pequenas, explotacións onde a produción é baixa, que os seus titulares teñen unha media idade alta e que tamén por encontrarse onde se encontran pois tiñan tamén accesos non tan ideais como noutros lugares, e isto servía de excusa para que as industrias empecen a falar de que queren deixar de recoller e seguir maltratando estas explotacións familiares que son tan fundamentales que sigan estando no territorio. Sempre falando, non o decimos sempre e non o decimos por decir. Estamos convencidos de que é moito máis práctico que as explotacións que existen, que se pechan e volven a abrir xa máis na vida, non teñen opción de reconvertirse, de facer inversión, de cambiar de sector ou de orientación. Se pechan non volven a abrir e sempre que estén no territorio a xestión que fan do mesmo é moito mellor da que farían despois os únicos que os poden sustituir, que son o lume e a fauna salvaxe. Isto, como digo, se está generalizando tamén en outros lugares do territorio. Estamos vendo que as industrias están indo por esa vía de empezar a complicarlle a existencia a estas industrias amenazando con non recoller. E, por suposto, además de denunciar, o que queremos é tamén que a Administración Autonómica se implique, porque ten formas para facelo, teñen fórmulas e se demostrou en outras comunidades autónomas que se queren o poden facer. Os collerán exemplos as persoas que me acompañan, que neste caso son Félix Porto, o coordinador sectorial de Unións Agrarias e tamén responsable da área externa, e Óscar Pose, que é ademais de coordinador na provincia da Coruña de Unións Agrarias, tamén o responsable do sector lácteo. E vos deixo xa con eles para que vos den as claves destes temas que vos acabo de Lo vamos denunciando, é dicir, en Galicia desaparecen cada ano en torno a 400 explotacións. Cando desaparecía, veñen desaparecendo nos últimos anos, pero hai 10 anos eran moitas explotacións máis. Agora xa somos menos de 6.000, en torno a 5.400 explotacións en Galicia, e seguen igual desaparecendo entre 300 e 400 explotacións ano tras ano. Temos un diferencial de precio co resto de comunidades, estamos por abaixo, estamos a un diferencial de case 6 céntimos como Asturias, por exemplo, que está aí ao lado, hai un diferencial de 2 céntimos que a media de España, co cal, pois temos unhas condicións de precio impostas polas industrias moito peores que noutras comunidades. Sen embargo, seguimos sendo líderes tanto en número de produtores como cada vez máis en produción. Sin embargo, que non vamos a estar dispostos a permitir que sexa a industria a que decida como vai ser o sector produtor de Galicia. O que estamos a asistir as últimas semanas é a un intento de reconversión brutal por parte das industrias que queren decidir como vai ser o sector lácteo galego. Parece que o que queren é que en Galicia só haxa explotacións de gran tamaño e que a eles les sexa sinxelo non só impoñer as condicións que xa as impoñen, senón tamén facer a recollida e os demais custos. Galicia é como é, por tanto, en determinadas zonas de Galicia é completamente imposible que teñamos explotacións de gran tamaño. Nin é posible, nin é desexable. Este tipo de explotacións de pequeno tamaño son imprescindibles por xestión do territorio, porque nesas zonas, en moitas zonas de montaña, explotacións grandes é inviable, tanto pola orografía como polo tamaño das fincas das que dispoñen, co cal ten que haber explotación de menos tamaño. E son esas as que manteñen a actividade nesas comarcas de montaña. Por lo tanto, é completamente imprescindible que siga tendo actividade. Non olvidemos tamén que estas explotacións de pequeno tamaño, estamos falando de que supoñen case o 50% das explotacións de Galicia, por tanto, en torno a 2.500 explotacións de Galicia teñen menos de 200.000 kilos a día de hoxe, e desas, en torno ao 40%, en torno a 1.300, pois están aquí na provincia de Lugo. O cal é un número moi importante de explotacións, que se están ano tras ano maltratando. A día de hoxe, esas explotacións están cobrando 6 céntimos menos que unha explotación de tamaño grande, os extractos de tamaño grande
que son de máis de 700.000 kilos en Galicia. Se falamos de explotacións de tamaño máis grande, pois o diferencial aumenta, pero falando do dato que reflexa o Observatorio de Precios da Xunta de Galicia. Ahora 6 céntimos, o ano pasado este diferencial chegou ata 12 céntimos. Por lo tanto, foron esas explotacións pequenas as que en parte permitiron que as explotacións de maior tamaño cobraran un leite un precio superior polo leite. Por lo tanto, elas financiaron ese incremento, en parte ese incremento de precio que lle pagou as industrias o resto de explotacións. E agora, por un interés destas industrias, parece ser que estas sobran. Por lo tanto, non o vamos a permitir, non vamos a permitir que se pechen explotacións e non lle vamos a permitir ás industrias porque teñen que decidir se o que queren pechar explotacións ou se o que queren é que se abarate ainda máis o precio do leite destas explotacións, que tamén pode ser o que queren facer algunhas explotacións, algunhas industrias. E tampouco lle vamos permitir a administración, como decía o compañeiro, outras administracións por circunstancias similares, é dicir, por recollar leite de montaña, que é obvio que poda ter un sobrecosto no transporte, pois están a outorgar ás industrias unha axuda específica para a recollida nesas zonas de montaña. Por lo tanto, pedimos que se active de forma inmediata estes mecanismos e que a Administración, a Xunta de Galicia, deixe de mirar para outro lado con un problema que é acuciante, porque non olvidamos que o contrato destas explotacións finaliza a 1 de agosto. É dicir, por tanto, é un problema que temos xa encima da mesa. E algunhas destas explotacións ainda se lle comunicou que non se lle va a renovar o contrato a pasada semana. Por tanto, nin son formas nin plazos suficientes para ningún tipo de solución. Moitísimas gracias por vir, porque estamos en un momento, en unha situación especialmente complexa que non só nos preocupa, sino que nos indigna. E nos indigna porque o que pensamos que inicialmente era un tema puntual en determinadas zonas, a montaña de Lugo, a zona de Cerreal, donde alguna industria transmitía o que trasladaba era excusa de dificultades de acceso con un camión grande para a recollida de leite e que, por tanto, se iba a deixar de recoller. Por eso, pois se está reproduciendo xa non só na provincia de Lugo, sino en toda Galicia. Por tanto, o que queremos denunciar é a actitud que está mantendo a industria láctea. De aí a nosa preocupación, é dicir, non podemos permitir, ni o imos a permitir, que sexa a industria que faga un plan de reconversión das explotacións deste país. Primeiro porque están utilizando un argumento que saben que non é certo, que é unha interpretación non rigurosa, sino restrictiva e que non é acorde á legalidade con o decreto de ordenación de explotaciones bolinas no referente á instauración as instauracións trabadas nas explotacións. E digo isto porque algunhas industrias están trasladando a determinados gandeiros que o cambian o sistema ou que deixan de recoller leite. A que les afecta? A aquelas explotacións pequenas, por debaixo de 200.000 kilos. Cantas explotacións hai en Galicia nesa situación? Pois máis de 2.000. Cantas poden estar con esta explotación trabada? Miramos que son 50%, en torno a 1.000 explotacións. Que é o que está pretendendo a industria? O primeiro que quero transmitir é que non vai a quedar nin un solo litro de leite sen recoller. Se vai a recoller leite. Pero o que vai a utilizar é este argumento da industria para pagar todavía menos. E se xa estaban pagando, como dixo Óscar, 6 céntimos menos do que cobra un gandeiro que está por riba desa produción, pois isto é unha nova volta de tuerca e un estrangulamento. E, por tanto, non podemos permitir que utilicen este tipo de argumentación para non recoller o leite. Sabemos, ademais, porque temos documentalmente comprobado, que a Xunta de Galicia e o Ministerio de Agricultura lle trasladaron ás industrias que non podían utilizar ese argumento e que iban a incurrir en unha ilegalidade. Por tanto, o que non podemos é, como administración, saber, e falo das dudas, que unha industria incurre en unha ilegalidade e que se mire para outro lado. Por tanto, o que pedimos é que se actúe de forma inmediata con aquelas que xa están amenazando e que, dunha vez por todas,
traten a cada un como teñen que facelo. E tamén anunciamos desde Unións Agrarias que se determinadas industrias siguen ou cumplen esta amenaza que están facendo con gandeiros, as vamos a señalar e nos imos a mobilizar e a decir públicamente o que están facendo. Unha reconversión encuberta e bestial do sector lácteo que non se pode permitir que se perdan máis explotacións. E o que non é de recibo é que todos os políticos, sexan do color que sexan, se enchen a boca pola mañá falando e dicindo non as macrogranxas e pola tarde destruyan unha parte importante do noso tecido productivo, social, medioambiental e económico. Son explotacións que ademais fan un papel fundamental para salvaguardar ambientalmente o noso país. E, por lo tanto, se xa sufriron con todo rigor os precios baixos, o que non pode ser é que peche por falta de viabilidade ou por ter que facer inversións que son inasumibles. Pensade que estas explotacións están en unha franja de edad por encima dos 55 anos, maioritariamente. Por encima do 95% destas explotacións teñen máis de 55, entre 60 e 65 anos. Como se le vai a pedir a unha persona de 60 anos que faga unha inversión bestial na súa explotación para que cobre o mesmo precio de 20? Non daría amortizar a inversión e sería unha auténtica barbaridade. Por lo tanto, hai que deixar de predicar e empezar a dar trigo. O que anunciamos é que estamos moi próximos ás datas que algunhas industrias se están trasladando do 1 de agosto e que vamos a ter un verán quente, non polo clima, por desgracia, porque estamos tendo un verán atípico en canto ao clima, pero sí un verán quente en canto a mobilizacións, como siga con esta función. E volvo a repetir, a mí o que me parece inaceptable e absolutamente impresentable é que non vai a quedar un litro de leite sin recoller e que o único objetivo que busca a industria é pagar menos, incrementar novamente a súa conta de resultados, sempre a conta dos mesmos. E esa é a realidade do que temos. Por iso evitar que nestes próximos días, así o facíamos co que sucedía na provincia de Lugo, solicitábamos unha entrevista urxente a semana pasada, cando tiñamos conocimiento do que estaba acontecendo e cando veíamos que había dificultades serias de poder conseguir esa solución, coa máxima responsable da Consellería de Medio Rural aquí na provincia de Lugo, para ver que posibilidades tíamos para arreglar esa situación, pero certo é que xa se nos está sobrepasando. En apenas unha semana o problema xa non é exclusivamente da montaña de Lugo, non é da provincia de Lugo, sino que vamos a ter un problema no conxunto de Galicia e que non imos a permitir, e desde logo o que necesitamos é que esa solución.